Os testemuños dos dous gardas civís que participaron no levantamento do cadáver de Diana Quer e da súa retirada do pozo arroxaron novas dúbidas sobre a versión de José Enrique Abuín do que sucedeu a noite do 22 de agosto de 2016. Os axentes aseguran que o corpo estaba completamente espido. El cuerpo de Diana salió totalmente desnudo. Sí, salió totalmente desnudo, sin ninguna prenda de ropa. Sin ningún tipo de prenda. Sí. Tamén confirmaron a existencia dunha brida que apareceu enredada no cabelo de Diana e que Fiscalía e acusación sinalan como a arma que tería empregado o Chicle para asfixiala despois de agredila sexualmente. Como xa fixera noutras ocasións, a avogada da defensa buscou coas súas preguntas demostrar que se fallara na cadea de custodia da proba. El pelo estaba enmarañado en la brida, ¿verdad? Sí. Estaba todo el pelo enmarañado en la brida. Todo no, había un buen mechón de pelo, bueno, yo le llamo así, un buen mechón de pelo, que pasaba por el interior de la brida y después había parte de ese pelo que la cubría parte. Está fotografiado, si amplían la fotografía se ve perfectamente y allí in situ, vamos, lo vimos claro todos. Y la investigación que usted realizó en este caso, ¿es posible que una brida de esas características y tamaños se enrede de tal manera en la cabeza de Diana de forma accidental? Hombre, a ver, lo veo muy propio, muy poco probable, es decir, no dudo mucho que eso sea así. Dudo mucho que eso sea así. Os axentes coincidiron ao asegurar que Abuín Gey coñecía perfectamente a nave de Asados. Ademais, destacaron a súa frialdade durante todo o proceso. ¿Usted estuvo cercano al acusado cuando se hicieron todas estas maniobras? En algún momento de la medición del sótano, sí, me coincidió. ¿Cómo le vio? Pues indiferente. Sí. Sí. Él se veía que conocía esa nave o... Sí, incluso recuerdo el detalle de estábamos con las mediciones y él ya nos dijo: va, se vades a medir o que hai entre un pilar e outro, digo eu o que hai, son 5 metros. Creo recordar la medición, y así era. O sea, que tenía una conocimiento, un conocimiento de la, sí. de la... A aparición de varios bloques no interior do pozo tamén podería cuestionar a versión do Chicle. Os que se atoparon no fondo estaban atados cun cable de electricidade sinxelo. Pola contra, os que lastraban o cadáver estaban unidos mediante un cable máis groso que non se correspondería con ningún outro atopado na nave, co que incluso se formaron unha especie de asas que farían máis sinxela a súa manipulación. Isto podería indicar que José Enrique Abuín fixo dous intentos para lastrar o cadáver de Diana e asegurar que permanecía no fondo do pozo.